sede. Boas noites, Pobra do Caramiñal. Delante de todo, quero pediros un forte aplauso para unha orquestra galega. Galicia, calidade, os músicos galegos. Ese aplauso para unha orquestra mítica de Galicia, los Players. Aí. Imos pegar un chimpo na historia e imos cara á Idade Media. Na Idade Media había un rei, unha gran bretaña chamado Artur, rei de Inglaterra, que tiña a súa beira 12 cabaleiros e como símbolo unha espada Excalibur. Esta é a historia non de eses cabaleiros, dos cabaleiros do século XXI, os cabaleiros de Roma.